O Estado español debe actuar con decisión e, aínda que tarde, está ben, é un paso o recoñecemento do Estado palestino, mas creo que todas sabemos que non é suficiente. Non se entende que se chame indefinidamente a embaixadora na Argentina e se ameace con romper relacións diplomáticas con ese país e, no entanto, se manteña o silencio e a pasividade diante das accións criminais dos dirixentes sionistas. Deben romper relacións diplomáticas con Israel, a poder ser antes de que o faga Israel, que xa retirou a súa embaixadora. Aplicar, efectivamente, un embargo de armas e comercial. Hai que reclamar o fin do apartheid e da ocupación de toda a terra da Palestina e colaborar coa Corte Penal Internacional para que Netanyahu e a cúpula sionista paguen polos seus crimes. Esa é a mínima exixencia, non xa política, senón simplemente por unha cuestión de humanidade. O BNG reafirma o seu compromiso coa soberanía, a independencia e a paz para o pobo palestino.